O BNG volveu manifestarse para defender a sanidade pública. A líder da formación, Ana Pontón, xunto con membros do partido, mobilizáronse diante do Hospital de Montecelo para denunciar a situación que atravesa a sanidade pública. Denunciar a situación de extrema gravidade que está vivindo a sanidade pública no noso país, unha situación que está preocupando as persoas en xeral, que provoca, pois eu creo que moita desesperación no caso das persoas que están enfermas e que tamén ten posto contra as cordas a capacidade de aguante dos nosos profesionais sanitarios. Os nacionalistas sinalan que, a pesar de contar cuns excelentes profesionais, o sistema está saturado e os médicos traballan nunhas condicións que os levan ao límite. Culpan ao Partido Popular de poñer en risco a toda a poboación. E o que estamos vendo é o caos no que o Partido Popular ten instalado a sanidade pública, con falta de planificación, sin os recursos necesarios e sin ser capaz de poñer sobre a mesa solucións eficaces para solucionar este problema. Esta situación de alarma ten o seu punto cero na área sanitaria de Pontevedra e Salnés, onde, segundo denuncia o BNG, normalizouse algo tan grave como que os PACs estean baleiros. Centos e centos de persoas que non teñen médico asignado, na que hai centos e centos de nenas que tampouco teñen pediatra, na que temos instalado como normal que non haxa o personal necesario nin nos PACs nin nos centros de saúde. Ante esta situación, o BNG pide ao presidente da Xunta que compareza para dar explicacións. Desde o BNG denunciamos que o señor Rueda está escondido no seu despacho ante o colapso sanitario que está poñendo en risco a saúde dos galegos e das galegas. Como solución á situación, os nacionalistas reclaman un plan de reforzo de 200 millóns para toda a sanidade pública, co que se podería mellorar os hospitais e evitar que os centros médicos e PACs queden baleiros. Ben entendemos que os hospitais necesitan máis recursos, as listas de espera cada vez son maiores, as urxencias están colapsadas neste momento e, por o tanto, creemos que é urxente dotar dos medios humanos necesarios en todas as categorías para que haxa unha mellor resposta. Tamén piden o reforzo dos profesionais sanitarios e o aumento de especialidades na atención primaria. É que hai que reforzar con máis medios a atención primaria. Non só hai que darlle mellores condicións aos médicos e médicas, sino que hai que ampliar a carteira de servizos dos centros de saúde, incorporando novas especialidades como pode ser, por exemplo, psicoloxía clínica, non? Dende o BNG non entenden que o Goberno autonómico rexeite en todo momento as súas propostas. Advirten que a única solución para a sanidade pública é aumentar os seus investimentos e poñer fin aos recortes.